Bueno, pois acabamos de entrar en Indonesia. Esta é a fronteira. Bueno, xusto xa pasei. Nada, foi un poquinho lenta, pero bueno, podía ser peor. $35 costou. Nada, iso. E despois os oficiales, bueno, a xente sacouse fotos todos comigo. Pois nada, vamos a ver como va este país. Un país bastante grande, moitísima población, 200 millóns de personas. E é grande, son moitísimas illas. E nada, iremos, ahora vamos a Kupang, onde colleremos o ferry, despois iremos a Ende, a Illa das Flores, e seguiremos tirando hacia o oeste hasta, bueno, iremos por Bali, iremos Yakarta, e despois seguiremos a outra isla máis grande, que non me acordo ahora do nome, e chegaremos a Malasia, posiblemente a Kuala Lumpur. Pois voume tomar un descansiño neste hotel que non ten ducha, pero ten esta é a ducha. Basicamente teñen, casi todos son así, bueno, os baratos, os caros teñen de todo, pero baratos teñen esta con isto pois duchaste, botalo por encima e duchaste. Entón, pois eso, estamos en Kupang. Desde Kupang vou coller un ferry para ir á Illa das Flores. Non sei se a Ende ou a que cidade, porque me dá un pouco igual, con tal de que me leve a Illa das Flores dame igual. E nada, vou falar hoxe unha parte moi importante, que son os pneumáticos, non? Eu aconsello, despois de uns cuantos kilómetros, eu aconsello que lle metandes para este, bueno, cada un que lle meta o que queira, pero a min gústame os pneumáticos de bici eléctrica, é dicir, ou que están diseñados para bici eléctrica. Estes en concreto son os Continental, saliron super bons, cambieinos puxeno novo na primeira parte de China, imaginándovos os kilómetros que pode ter este pneumático. Xa ten uns cuantos, porque fixo China, Mongolia, China, Corea do Sur, Japón, Australia, e en Timor reventou porque había moitísima pedra, os camiños eran horribles. Entón, pois, ao final acabou rompendo e viña con moitos problemas, con moito medo, porque nestes países costa moito encontrar repuestos. Basicamente o que lle pasa a este pneumático é que ten un bollo aquí. E que pasaba con ese bollo? Pois ese bollo, o que está pasando é que me trilla a cámara. Entonces, ao trillarme a cámara, estaba pinchando moito. Ahora me tiñe como unha protector da cámara. Basicamente o que fago é guardar estas cámaras a veces, son moi útiles. Estos son trozos de cámara vella. Entonces, pois, o que fixen foi protexer un pouco a cámara para que non trillara, non me pillara a llanta e a cámara, porque pinchei onte, pinchei hoxe, pinchei antes de onte, sabes, e non daba avanzado, e iba moi preocupado. Baixei a presión, e iso por un lado. Así que eso, pneumáticos de bici eléctrica aconsello, meu grosor preferido 42, vale, pode parecer moito, pero para estes tipos de viaxes estamos falando de que te podes encontrar cualquier tipo de carretera.
e ao final a bicicleta tamén vai cargada e como que che dá máis estabilidade. A min nótome máis seguro cun pneumático ancho, sobre todo neses arcés a veces ou neses bordillos que tens que salir fora da carretera, pois con un pneumático ancho pois é moito mellor. Vale, eso por un lado. Entonces eso, adiante levo un Continental e atrás levo un Pirelli, tamén de bici eléctrica, este comprado en Australia. Son pneumáticos máis caros, vale, pero eu creo que merece a pena gastarse un pouquinho máis de diñeiro e que che duren máis. Vale, e agora vou facer unha cousa que eu suelo facer aquí, como sabendes, a transmisión, bueno, o que é o desviador non está funcionando porque o cable non me corre ben pola vaina, pero bueno, porque leva moitísimo barro, moitísima chuvia, entón pois nada. Pero como creo que vai ser unha predominante durante nesta etapa da viaxe, pois de momento vamos tirar así. É unha cousa que me gusta facer é basicamente para que descanso muelle por a cadena no último piñón. Pero como non me corre ben pola vaina, teño que facer isto. Teño que dar. E así é o meu día a día, para baixar de marchas. Ao mellor busco nunha tienda, a ver, busco nunha tienda a ver se me... Bueno, e a última cousa. Son estes pneumáticos, vale? Déramos de segunda mão porque non nos tiñan novos. Entonces, como non tiñan o meu tamaño, porque o meu tamaño son bicicletas un pouco a veces con tamaños específicos ou ben que sei. Entonces, pois non o tiñan, o caso é que non o tiñan. Entonces deronme estes dous que son bastante bons, de segunda mão, pero como creo que me van a facer o apaño. Son pneumáticos Schuber ou algo así, creo que se chaman. Son bastante bons. E déramos os dous por 8 euros. Schwable. Bueno, é unha marca bastante conocida no mundillo esta marca. Déramos pois eso, creo que me costaron 8 euros. Primeiro era o rollo é que como pensaban que me estaban timando, porque claro, estes eles non lle costaron nada. Despois, eu non teño na cara, temos de cobrar algo, non sei que lle cobramos, cobraron 8 euros. E despois non teño na cara que en plan, eu para min parecíame perfecto, tiñe bollos comprar, aunque me costaran 100 euros, porque me fan falta, non podo seguir ca roda así co bollo adiante. Entón, pois, eso, cambieinos, compreinos, e eso, e despois veume co outro para que sentirse mellor. Dixo, bueno, pois, polo menos a que lle cobramos que levo os dous. Só me fai falta un, pero bueno. E nada, visitilla por Cupán, ver cando sale o ferry e arrancamos para a Illa das Flores. Finalmente, estuvemos unha semana en Cupán esperando o barco, que foi información contradictoria, costou moitísimo conseguir o barco e ao final subín. E nada, vámoslo a ver, estes son os baños. É un caos, a moitísima xente, complicadísimo entrar. A xente non respeta, en plan o mogollón, a bicicleta costoume, menos mal que un rapa me axudou, porque senón estaba máis perdido. Despois para encontrar a cama, un cristo. Kakakku. Mister, tunggu mengaji saya dulu ini. Mister. Cuando dicen mister, chaman por mí. Esto es. My name is Glenn. Nice to meet you, Glenn. Nice to meet you. Where are you going?
I'm going to Noleva. Ah, lo leva. First stop. Okay, yes. See you. Bye, see you. Bueno, pues esa é a Illa de Flores. Estamos chegando a Maumere. Despois de dormir cas cucarachas aquí no barco. E aquí hai xente por todos os lados. Say hello. Hello, I'm Paulo. É un artista. Huh? Yeah, Pinta, fai esculturas. É como se gana a vida. gracias. Se vos fixandes o de atrás vai enganchado nos frenos. Bueno, pues estamos na Illa das Flores. Vamos a ir de Maumere a Lauamballo. E nada, ahora estamos dirección Ende. Hoxe durmo aquí, tuve bastante suerte porque o sitio está bastante ben, así chove casi todos os días, así que está de maravilla para resguardarse, para que non se molle a bicicleta. Nada, hoxe ducheime aquí, teño un río ao lado e bañeime no río. E eso, e a bicicleta pois xa lle arranxei o cable e xa funciona ben. Así que nada, botaremos creo que unha semana na Illa das Flores hasta chegar a Lauamballo e en Lauamballo colleremos outro ferry. Bueno, onte conocín a un home, bueno, conozco todas as noites a xente e falo con eles. Este era o profesor de inglés e dixome se podía vir, pois eu que sei, a súa escola ao día seguinte e falar un pouco cos nenos, darlle motivación, que as condicións son que non sean boas que teñan que estudiar e todo eso. E nada, estou camiño a eso e mirando como levo os pés. Hai unha lama aquí e isto é o colexio, é o patio do colexio, pero madre mía, está isto feito un cristo. A escola é de bambú e nada, veremos sobre os nenos e un pouco como é a clase e nada, díxome que lle dé unha charla de motivación e que me explique, que me introduzca, en plan, que me presente eu e un pouco que fale esta viaxe que estou facendo e un pouco esas cousas, é o que me piden. Xa é a terceira que fago, non é a primeira vez que veño a unha escola, pero esta quero gravala porque a verdad é un cristo, me refiro a clase, xa verendes como é. E o profesor chamase Rafael. Teño os pés cheos de lama. Hi, hello. I'm going. Hi. Okay, Jazz. Bueno, pues ahora voy a falar. Okay. Bueno, acabamos de tomar as fotos oportunas.
Vamos! Vamos! E aquí os teño. Teño do Inter de Milán. Bis. Vamos! Pois xa levan correndo detrás de niña un pedazo. Este do Inter de Milán está fuerte como un toro. Corre, é o que máis fuerte está de todos. O do Madrid vai floxo. Xa quedou lá. Pero este do Inter corre que nin Dios. Vai! Chao! Bueno, acabamos de ver aquí a estes rapaciños que están xogando cunha especie de monopatín que me recorda, algúns dos que vexan este vídeo recordarano, nós conocíamolo como Goitibera, era un pouco diferente, pero bueno, basicamente o que fan é metenlle 3 rodamentos. A nosa, as que acordo cando era pequeno, eran diferentes, pero estas metenlle 2 rodamentos e con isto giran o eixe. O eixe gira así. Vendes? O eixe xira así, entonces tiranse con eles, séntanse na plataforma e con isto contrólano, con este lado. Nada, son rodamentos. As nosas eran un pouco diferentes, as nosas goitiberas, pero tamén as facíamos con rodamentos. Eu creo que as nosas eran mellores que estas, polo menos máis manexables, pero que guai. E ves, teñen dúas, esta ten uns rodamentos de atrás un pouco máis pequenos. Pero que guai. E tamén, mismo principio, giran así. Que guai, e aquí son os artistas que xogan, ya estamos sujetando a bicicleta. Say hi. Hi. Bulé. Bule. Hi Bulé. Hi, Bule. Bulé é foráneo. No. Bye. Pues esta es la expectación que genero. Bye. España. Oh. Yeah. What's your name? Francisco. Oh, thank you. Yeah. Bueno, acabo de levantar, para que vexandes, é moi cansado isto, en plan, ás 6:30 da mañá xa tiña xente na miña tienda de campaña e agora, pois é unha animalada a xente que teño, estou recollendo, xa nin podo desayunar, tranquilo, en plan, tendrei que pirarme, porque tanta cantidade de nenos que hai neste país que eu non os dou gestionados, sinceramente, é unha cousa que a veces acabate cansando. Sí que son moi buenos, queren falar contigo e causalle moitísima curiosidade, pero mamma mía, é unha locura. Son as 7 da mañá. Creo que o seguinte fenómeno é digno de unha grabación. Vendes unha hormigonera, pois parece ser que non quitaron a hormigonera, deixaron a hormigonera, pero fixeron aquí a estrada máis estreita. Se vos fixandes, fixeron a estrada, non continuaron ca liña que levaban, non quitaron a hormigonera, neste tramo fixeron o tema máis estreito e aquí volveron a ensanchar. E volveron seguir ca línea por non quitar a hormigonera.
bueno, cositas que un veo ao largo do camiño. Hoxe vamos ir a Labuamballo, quédame xa só unha hora, todo baixada. En Labuamballo collerei outro ferry, é o primeiro ferry que salga, ao mellor vou a Bimba ou ao mellor vou a Bali xa directamente, non sei. Teño que ver un pouco ali cos da oficina, a ver se me aclaro con eles que ferry coller, porque, bueno, non quero perder moito tempo en Labuamballo, nin estar moito tempo parado, porque senón non dou chegado para o concerto de 10 anos de Nova Era, que mo teño que preparar. Quero estar por setembro, octubre en España para que me dé tempo a preparalo. E nada, eso vos conto un pouquiño. Unha mañá de domingo, todo o mundo vai á iglesia. Esta isla maioritariamente é católica porque estuveron aquí os portugueses. E este é un que se gana a vida aquí. Venden pescado, venden peixe. Bueno, pois parece que gusta aquí a música no barco, como podedes observar. Estamos deixando a Illa das Flores e vamos ir a outra illa que a población grande chamase Vima. Nada, é eso. A Illa das Flores é unha illa moi montañosa, con moitísimas subidas e baixadas, con estradas moi sinuosas, onde costa moito avanzar. E iso vos conto. Bueno, como podedes observar, aquí os semáforos respétanse pouco, non sei para que os poñen, porque non para naide no semáforo en rojo. Estamos en Vima, na illa de Sumbawa, creo que é. Teño as miñas dudas, é Sumbawa, se chama así, pero creo que sí. E nada, vamos a extender o pasaporte. Perdón, extender a visa. Porque en Indonesia danche 30 días, pero podela extender. Bueno, pagando, supoño que habrá que pagar outros $35. E aí vamos, é un pouco jaleo porque tes que andar preguntando, eu ao fin non teño internet e teño que andar preguntando onde está, onde non. A veces dicenche información contradictoria porque ao mellor non te entenden ben ou non saben exactamente o que estar buscando. E eles dicenche e despois chegas ao sitio e non hai nada, como pode pasar desta vez. Mira, hai cabriñas tamén pola cidade, andan paseando, van de compras. E aquí xa é unha illa musulmana, creo que son chiitas, pero non o sei. Pregunteino e o tipo díxome que sí, pero non sei se me estaba entendendo ben. E pitan por todo, sempre están pitando para saludar, para decir que van. Pensaos, hai unha policía. Bueno, vou preguntar aquí por se acaso, que hai a policía. A isla de Lombok é a que de momento é a que menos me gusta, porque ten moitísimo tráfico. Creo que escollín a ruta mala, tiña que ir polo norte e non polo centro do país, pero polo centro da isla, pero bueno, xa está. E nada, hoxe regalaron unhas bananas, que así curioso,
mirando que banana, é unha enteira. Isto é unha enteira. Son como 1, 2, 3, 4. Están as 4 pegadas. É unha banana enteira. Un plátano enteiro. Están super boas. Vou comer ahora unha, ando mal do estómago. Porque, I don't know, sempre me poño mal do estómago. É a miña... É o meu día a día. Unha vez ao mes, cada 2 meses, sempre estou malo do estómago. Así que, para contarvos un pouco, onte foi o primer día de Ramadán. Para min é un fastidio porque os restaurantes todos están pechados. Bueno, faz un poquinho máis complicado, non? É como que a actividade da zona decrece e despois tamén pola noite as mezquitas están a tope, é dicir, están cantando casi toda a noite. É como no mes de Ramadán as noites cobran máis importancia, a xente está máis activa e polo día a xente está como máis pausada, non? E eso vos conto. Nada, vamos a Bali. Vamos ahora a ir ao porto, teño como 50 kilómetros, así que, bueno, fácil. Aunque xa vos digo que non estou moi ben, doime un pouco a barriga. Pois bueno, con este atardecer tan bonito que van de ver agora, deixamos a illa de Lombok, a que foi moi cortiña, 72 km de punta a punta. Non os collen a unha ruta boa, como vos dixen anteriormente. Nada, sen máis, ahora vamos a seguinte, que é a illa de Bali, posiblemente a illa máis famosa de Indonesia e a máis turística. Bueno, aquí, como se ganan a vida, hai moitos destos, se te fijas, son bastante ingeniosos. Fanlle unha estructura como un plan de alforxas, meten ya atrás así como unha especie de cociña, venden, este caso vende bakso, que é así, unha especie de unha sopa. Isto son como boliñas de tofu. E aquí o tes. Eso é con todas as salsas, que aquí é o que ven. Levo moi ben co tipo, entón podo yo andar fuchicando. E aí ten todo. O banquiño, yo é o tipo, dice. Okay, thank you. Say hello to Spain. Yeah, okay. Pois este tamén vai cargado. Bueno, por nada, vamos a Wonogiri. Bueno, básicamente vamos a ir a Yogyakarta, que era o nome que non me salía antes. Nada, vamos a ir a Yogyakarta porque, bueno, parece ser que é un sitio turístico onde hai cousas que ver e vamos a estar ali un día. Chegando a Yogyakarta estarei como case na mitade da isla de Java e faltarame outro tanto para chegar a Yakarta, que basicamente é onde vai finalizar o meu paso por Indonesia. Despois collerei un barco a Batam e de Batam irei a Singapur. E eso vos cuento. Por aquí hai unha cousa que non me gusta de Indonesia, é que non hai aceras. Bueno, é imposible andar, dar un paseo tranquilamente. Está todo como interrumpido, tens que ir pola estrada te vai chea de coches. É iso. Ai, a xente mírame, mas se vou ca cámara grabando. Ya, moitísimo Mitsubishi, atención, moitísimo Mitsubishi, todos os camións son Mitsubishi. Todos, Mitsubishi aquí, fixo agosto, e Honda, as motoretas estas todas Honda,
Yamaha tamén ten bastante parte do sector, pero basicamente é Honda. Isto, non sei que máis dicirvos. E seguimos co Ramadán. Pero eu que sei, a veces sí que se encontran restaurantes abertos. En Lombok non me atopaba nada aberto, pero aquí en Java sí que hai para comer. Ya vexo a veces xente co hijab ou ca pañoleta encima pa ca pañoleta e están comendo. Entonces eu xa non sei que pensar. Hai xente que leva a raja tabla, pero vexo que hai outros que pasan un pouco. Nada, non poden beber tampouco, pero dixeronme que se tiñan sede bebían algúns sorbiños. Alfamart, isto está en todos os lados. Isto é o 7-Eleven de Corea do Sur. Bueno, o Félix entenderá. Neumáticos aquí. E xa está, deixo-vos, veña. Que é un pouco peligroso andar así solo cunha mao. Mira, arroz, moito arroz tamén. En Indonesia hai moito arroz. Bueno, pois estamos aquí en Indonesia e vou vos mostrar un pouquiño isto pasei largo e volvín para atrás porque vin este garaxe de xente cosendo e pareceu moi interesante no sentido de que pois estas son as mulleres que están detrás do Made in Indonesia. Cando nós vemos nas nosas roupas pois eso de Made in Indonesia e todo eso, estas mulleres pois a mellor están fabricando para grandes marcas pois como Inditex ou como Adidas ou como Nike ou ao mellor non, pero bueno. E nada, son cadenas de costura moi curiosas e que tamén me recorda moito o que era en Berín. En Berín isto tamén era fai uns anos, as mulleres pois traballaban clandestinamente en talleres de costura, bueno, eran garaxes que eu sempre digo que a persona medio abrir, que só se lle vían as pernas. E nada, isto un pouco para que vexandes que aquí pois tamén o fan. Sin máis. Say hi. Thank you so much. Terima kasih. Pois eso. Bueno, pois un volcán aí, unhas vistas bonitas. Nada, hoxe gravo, pero hoxe non levo nada de bo día. Hoxe fatal, teño unha rozadura nos huevos que non podo con ela. Perdonando pola expresión, pero é que estou mal. E nada, e tamén aquí no nariz non sei que me pasa, tamén o teño escocido, hoxe vou escocido por todos os lados e quero chegar a Jakarta en 2 días e non vou chegar, non levo un ritmo de vou fatal hoxe e nada, non atopo nada para descansar, non sei se parar, se seguir, todo penurias. Hoxe dormínlle aquí no Chaval Oeste, pero nada, estou malo. Eso que vos dicía o outro día de que as cousas que me estaba pasando, de que iba rozado nun testículo, pois non é eso, non é rozadura, non sei o que me pasa, pero ahora teño os testículos horriblemente mal, tamén me pasou ao pito, teño feridas por todos os lados, hoxe non vou poder andar en bicicleta porque me escoce moitísimo,
Tamén teño unha, non sei se vendes o ollo, que está bastante hinchado. Son como ecemas, teño como ecemas, non sei. E despois tamén teño aquí no nariz, que non se ve, pero tamén me dói bastante, deste lado e deste lado. E nada, vou ir a intentar ir ao médico ou facer algo, non sei, estou un pouco perdido, a verdad. Non sei como, quedanme como 160 km a Yakarta, pero non os podo facer porque que se me monto en bicicleta revento os testículos, tal cual. E nada, sin máis, onte foi bastante duro, fixen como 90, pero custoume, os últimos xa iba moi dolorido. E hoxe dormín fatal. Dormín ben, pero facía moito calor e sudei e o sudor non lle viña ben aos ecemas e picoume toda a noite bastante. E nada, pois para que vexandes que isto tampouco é a veces tan bonito, pero a veces tamén hai estes problemas que hai que gestionalos, sobre todo cando estás solo é moito máis complicado, porque agora a ver como fago, non teño nin idea, estou nun pueblo que non teño nin idea onde estou. Teño que de alguma maneira intentar apañar un tren ou un autobús ou eu que sei, ou que me vexa un médico non sei ainda, bueno, son as 7 da mañá, vamos a ver como vai o día. Isto pouco a pouco o tempo vai te pondo no sitio e vai che dicindo o que é. Bueno, pois acabamos de salir do hospital, é un hospital privado. Contarvos un pouco, onte ao final acabei collendo un taxi compartido bueno, bastante ben, de precio e bueno, apañaron a bicicleta, puxeron encima do techo do taxi e alá cheguei a Yakarta. E nada, ahora aquí vin a este hospital, é un hospital privado, atendeu un dermatólogo, bueno, pois deu-me medicación, díxome que era posiblemente fora dunha planta a reacción que se me orixinou. Así contarvos un pouco, paguei 60 €, non foi demasiado, creo eu, pola consulta e as medicinas que xa me arderon, así xa non teño que ir a ninguna farmacia. E isto, eu teño un seguro de viaxes para este tipo de viaxes, entonces pois posiblemente lle pase os gastos á aseguradora. Teño un seguro de viaxes porque sempre me podo cair, romper un brazo, eu que sei, me teñen que repatriar, o que sea, entonces pois estou no pagando mensualmente e eso vos conto un pouco. Ahora vou estar aí con os días en Yakarta para ver se me recupero e despois pois xa coller o ferry para Singapur. Bueno, pois estamos en Indonesia, concretamente en Batam, que é unha illa xa moi cerquiña de Singapur, donde mañá posiblemente colleremos un ferry para chegar a Singapur. As cousas boas de Indonesia, a xente é super hospitalaria, non vos podedes imaginar, sempre che dicen que sí, cando vas a preguntar se podes dormir, a veces levanche unha escoba ou unha fregona para que podas barrer o chao, danche de comer, danche de desayunar, moi hospitalarios, unha hospitalidade extrema. Despois as estradas teñen bastante bo firme por norma xeral, e despois cando te van a adiantar, como son estreitas e non entramos no mesmo carril, pois sempre que o fano con espacio. Paisaxes impresionantes e a comida bastante barata. Sobre todo se vas a restaurantes, podes xantar ou cenar por 3, 2, 1 euro, eso.
Cousas malas, pois son bastante porcos, sinceramente, tiran todo no chao, non hai un sistema de recollida do lixo, tampouco hai un sistema de abastecemento, nin de saneamento, fuman muitísimo, sobre todo os homes, é unha cultura moi tradicional, onde a religión está moi presente, eles teñen que tes que ter algunha religión aquí en Indonesia mismo nos seus documentos, non sei se no documento de identidade, pero parece ser que no seu rexistro do goberno deben ter un apartado de a religión que tes. Iso nos conta un pouco de Indonesia. Ahora, pois nada, iremos a Singapur e a ver, Singapur van ser 2 días porque é moi pequeniño.